Benvidos a Todo Mal, o programa que non preparou nada e agora veremos o que pasa. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, queronme matar. Todo mal. Que tal, chicorita? Quen é vostede? Eu son Flor Amparo, vou abrir o programa. De feito, vou facer un podcast sempre de ahora en diante. Díxome a outra chica guapísima pelirroja. Dixe peligrosa. Pelirrosa. Peligrosa. Pelirrosa. Que... Peligrosa. Dixe así, en gallego. Díxome que de ahora en diante que presentaré eu, que ela estaba os dos collóns de traballar, que iba a comprar 4 cabuxas e ir para o monte. Dixo mal, eu non soy nadie para discutirlo. A facer queixo de ovella. Sí, a facer queso, concretamente. Queso. Bueno, que tal? Ben, non sei a onde nos vai levar isto. Está sendo unha semana complicada. Alá, que pasou? E para rematada apareceme aquí a señorita esta que eu non sei como xogar isto, la verdad. Bueno, é unha cousa diferente. José María. Estou aquí porque vou a ler o futuro do podcast. Porque vos vexo un pouco perdidos. Entón vou ler o futuro. Vou abrir o programa lendo o futuro a ver como vai ser este... Bueno, faime ti as preguntas que eres o propietario disto. Pero teñe que saber que vai pasar. Coño, porque che vou ler o futuro. Pois dalle. Entonces, pero non vou facerche o que fago sempre. Non. Hoxe vou che ler o futuro. Non che os vou ler cas cartas estas de España que che os fago normalmente. De Delial, máis ben. De Delial, non. Nin cas dos rombos. A francesa. A francesa, non. Vou che ler as cartas con outras que son moi interesantes e que len moito mellor o futuro, predicen o futuro dunha forma muchísimo. Son as auténticas cartas astrales. As auténticas cartas, pero mezclan un pouco, ti mira estas cartas que trouxen novas, mezclan un pouco de astrología, cos chakras, ca física cuántica. E entonces esas dincho o futuro exacto como vai ser. Mezclan un pouco de todo, son como a Froilán en fin de ano. Pois sí. Entonces esas cartas son las cartas del futuro. As cartas do futuro, estas que comprou nas ao mellor en Francia ou por aí de alguna meiga antiga, non? Sí, estas son del século 400 antes de Cristo. E son as cartas de Pokémon. Aquí temos, ves, as cartas de Pokémon. Estas leite o futuro que flipas, chaval. Entonces agora vou che ler as cartas de Pokémon, se me lo permites. Permito o que queira. Entonces, tenme que facer ti as preguntas. Moi ben. Pode marchar. Vamos a ser serios un pouco, anda, faga o favor. Moi ben. Primeira pregunta, que lle depara o podcast en 2025? 2025? Esa que porquería de pregunta é esa? Bueno, que ben. Pero queda muchísimo. Estas cartas son a corto plazo. De 6 meses para atrás, o sea, para adelante. Como o Bitcoin, a corto plazo. A corto plazo. Claro, si non me preguntes que vai pasar dentro de 10 años, porque non lo sé yo, ni lo sabe nadie. Que lle vai pasar a Carla Núñez en verano? En verano. Non fai falta nin tirar as cartas. Eu creo que non fai falta tirar as cartas, pero si usted quiere. Vamos a ver. Vou poñer 3 cartas, vale? Porque son así. No, así, 3 cartas. Porque el futuro se compone de 3. De 3 que? De 3? De 3. Bien. Física cuántica. Vale, primeira carta. Mire, se fueron para que foron dúas. Bueno, porque é orientativo. O 3. Primeira carta, como va a ser el futuro de Carla Núñez en verano? Primeira carta, Charmander. Va a estar más caliente que el fuego. Y no por el cambio climático. O sea, como hasta agora. O sea, como hasta agora. El Charmander significa calentura, sexo, rock and roll. Y churrasco. Y churrasco. Parrilladas tamén. Isto é o que significa o Charmander. O Charmander significa un bo verán. Un verán. Todo o que queramos no verán é Charmander. Eso é precioso. Vou levantar outra carta. El Blastoise.
Se va a zumbar a un bombero. Así, lendo entre líneas. Porque o Blastoise é un tipo grande, cun que bota auga. Mira que mangueira ten. Vai ter unha mangueira o bombero que vai bailar. Eso é o que vai pasar. O sea, que por ahora tocou a lagartija de lume, a tortuga acuática... E el tercero... Hostia, Cubone! Non sei se os acordades de Cubone, é un dinosaurio cunha calavera na cabeza. Este é un dinosaurio, non, en principio. Se non é un dinosaurio, a mí que me lo explique. Pois que todo isto lle vai dar moito dolor de cabeza. Porque seguramente el verano caliente implique caipiriñas e el bombero caliente le van a romper la cabeza. Tamén, claro, porque... E este va a ser el verano de Carla Núñez, en principio. Sabes que leva a Cubone na cabeza? Moito de lo podcast ahora no momento. Que leva na cabeza? Sabes que leva a calavera? Por qué? É a calavera de súa nai morta. ¡No me jodas! Pero los Pokémon tienen madres y padres, entonces. E teñen historias moi tristes. Eu pensei que salían de la astrología, así de magia, claro, parece. Como aparecestes ti, sin que ninguén te chamara. Exacto. Vale, vamos con unha pregunta máis importante. Venga, cuéntame, pirata. Vale. Quero que me dijas... como lle vai ir a Suiza na Eurocopa? A Suiza? Moi concreto. E importa no Suiza na Eurocopa? Sí, porque págase moi ben nas apuestas. Muy bien, pues ese para esto está aquí, Flor Amparo. A ver. La maga del futuro. Vamos a ver cómo lle vai ir a Suiza na Eurocopa. Señora, si as ve antes, non ten ningún sentido. É así, capitán. Bueno, ahora a Suiza voulle sacar unha na máis. A Suiza con unha tiramos. Con unha porque non me interesa, entonces. ¡Ah! Caterpie, el gusano loco. Van a ir a Padrón, a Pascua. El gusano loco. Esto significa que a Suiza van a aplastar como a unha cucaracha. Ai, pobrinho Suiza. Entonces Suiza va nas apuestas non apostar por Suiza. A non ser que queiras perder os cartos. A non ser que queiras quedar pobre. Si queres quedar pobre, apuesta. Esto é lo que significa... É que ves que valen as cartas Pokémon. Non é moco de pau. Ai, ti que fazer máis preguntas. Se quer usted, pode fazer outra pregunta. Cree que este verán me desvirgarei? Uf, vou botar 4 ou 5 cartas, se quer. Este verán, concretamente. É que como me dixo que era a corto plazo, Bueno, eu preguntaría en 10 anos, pero... vouche botar as cartas. Vouche botar 3 cartas, vale? A ver se temos suerte, porque así é mellor... Squirtle. Te vas a seguir mojando a ti mismo. Bueno, Eso es lo que significa Squirtle. non está mal. O sea, no vas a perder la virginidad. Bueno. Pero tenemos una segunda carta. Que es Bulbasaur. Era unha porquería de Pokémon. Vas a levar unha man de latigazos Ah, bien. que vas a bailar. Eso era eróticos. Pero sin penetración, porque lo que nos dijo anteriormente la carta... Pero que non me penetren, non me molesta. Y vamos con la última carta. ¡Tauros! E de por riba vai un mocor. ¡No! Vas a estar empalmado como un toro. Outro verano igual. Entonces eso es lo que nos dicen las cartas. Aquí sabes que pasa, que dixeches que me iba a masturbar e que vou andar empalmado e que vou levar latijados. Os latijados son o mismo que as moscas, que cando te masturbas falta así. Eso ya queda a la interpretación de cada uno. Moi ben, Flor Amparo. A ver... Dá por mí, xo marcho, eh? No, no, aí estamos a preguntar máis cosas. O que pasa é que, claro, non me dixo que viña. Tuvo pouca precaución de non avisarme. Entón, teño que preguntar... Como lle vai ir o prezo do leite? Un prezo do leite. Estes 6 meses vista para os nosos gandeiros, hombre. A ver se ten unha suerte aí e botan aí unhas cartas. Para o prezo do leite? Sí. Non prefieres outra pregunta? No, a ver, que máis interesante? No, eso, o prezo do leite, xa verás. A ver Prezo do leite. Usted creo que está... Con unha carta soluciona, Eu creo que usted está a joder. No, é só se vai ir ben o prezo do leite ou se vai ir mal. Vale. Carta sobre la mesa y tracatrá. Pidgey. É Pidgeotto pero en pequeno. Isto significa sobre o prezo do leite que che sala a dejar un pequeño. Non sei o que significa, a verdad.
Me acabo de quedar un pouco... Porque que ten que ver un paxaro ca leite? Pois que é unha... A ver se ora os paxaros van empezar a dar leite. Eso é o que significa que Sara pille que hai que criar paxaros porque empezan a dar leite. Ah, moi ben. O cambio climático unha vez máis amenazando o futuro da nosa gandería. As galiñas van a dar leite agora. Os paxaros. A galiña é un paxaro? No. Entón que é? Un roedor acuático? Bueno, é un híbrido. Híbrido, como o teu Toyota. É un híbrido. Vale. O fillo da filla de Terelu vai ser chico ou chica? É verdad. Me alegro que me haga esta pregunta. Porque é un tema moi interesante que se está tratando en Sálvame e que ya... Non existe, Sálvame. Bueno, ni que fuéramos... Non é un nombre bonito para ¡Ramiro! aparato. Vale, que vai ser a nata de Terelu? Niña ou niño, nos lo dicen las cartas? Ai, saleu no Sibi. Ostras, que este según a pedra cambiaba, vai ser transexual. Perdón que le expertes usted. Pues ahí tienes la respuesta. Ahí tienes la respuesta. Va a ser de un género fluido. Anda. ¿Qué te parece? Que todos os géneros votan fluidos. Non me dixo usted nada. Podo marchar ya. No. Isto era para unha broma de 2 minutos, hombre. Cal vai ser a orquesta... No. Isto, claro, porque iso é unha pregunta concreta. Usted só contesta... É que nunca foi unha que me botaran as cartas. Ai, non, contaste todo. Eu non teño... Parapetos. Non? A non saber o que son. Claro. Eu non teño nada, entonces, eu non teño compromiso de todo, entonces podeme preguntar o que quieras. Que vai pasar este verán, así que podamos preguntarle a Flor Amparo? Hai algún evento importante? Este verán. O día de Galicia, o 25 de xullo, Correcto. Un montón de xente que fala en castelán vai a facer vídeos dicindo que o gallego é o mellor. Necesito que che botes cartas ou podo contestar. No, gracias. Non creo, non fai falta botar as cartas, creo. Usted responde preguntas técnicas tamén? Sí. Non quero que che arregle o lavadora, ao mellor. Non me abre a chave do coche? A chave do coche. O flick, o como se chama? O inductor. A distancia. O No, hombre, a distancia, vale. O mando que lle das. Sí. Non me funciona. Vale. Arreglarei non neste verán. Vou botar as cartas para eso. Me parece correcto. Pero estás me preguntando se as vas a arreglar ou queres que cho arregle eu? No. Si se vai solucionar ese problema. Vamos con la carta. Y salió el bicho este raro. Sandra, ou algo así. Sandriu. Que é como unha zarigüeya sin pelo. Como lle chaman ao bicho este? Ni puta idea. É un que se envolve unha bola. Un que se envolve sobre si... Un que se envolve sobre si mismo para evitar os problemas. Como que Un político. Ah. Pois este bicho é un bicho bola que se fai bola sobre si mismo, por lo tanto, no vas a arreglar la llave. Vale, que como Tamores vai seguir ca rapaza? Cuando es unha mujer de 20 años. Sí, camiña. Déjenme barexar as cartas porque... Muy bien, vamos a ver. La carta que me sale es... Monkey! Vai seguir facendo mona como hasta ahora. O sea que... vai seguir con ela. Bueno, e por mí xa estaría... Retirará a Xelito da Panorama ao final deste ano? Ao final deste ano, por que se vai retirarla? Non sei, que pregunto ya as cartas. A mí non, esperemos que non, Dios mío. Pero, no, a Flor Amparo, usted, como votadora de cartas, non pode ter querencias, non pode ser subjetiva. Pero teño sentimientos. Non pode, ten que carecer de sentimientos, ten que ser como a Guardia Civil. Usted sabe cantos anos teño eu? 73. 22. Nos das para ti. En esta nueva vida, en las anteriores tengo otra, claro. Ah, claro. E no DNI, cal lle pon? A das outras vidas, destas? Unha suma de todas. Ah. Como era a pregunta si se Xelito da Panorama se vai retirar despois deste ano. Dios non lo quiera. As Kardashian! Que pon aí? É que teño presbicia. Eu non teño gafas. Kardashian? Kangaxan. As Kardashian, que me gusta chamarlle a min a estes Pokémon. Sí, pero que significa? Isto significa
significa que Lito, ves que salen 2 muñecos aí na foto, que lle vai salir un competidor igual que él, pero máis pequeno. Ostra. Eso é o que me din as cartas. Máis Que en pequeno vez da que panorama vai salir a panorama pequena, como ao combo dominicano cando saliron os coleguitas. Ostra. Vai salir un competidor aí fuerte. En vez de a panorama, a vistas, ao mellor. E así, pelado é máis pequeno que ele, Pois moi difícil, esa sería a resposta en principio. Vai ser unha orquesta de bebés. Podo marchar. No! Eu vou preguntar todo do verán. Pero vamos Vai vir un verán que se vai a poder aproveitar. Quero dicir, vai a ver se podes ir á verbena sin chaqueta. Vais a poder ir á verbena sin chaqueta? Buena pregunta. Buena pregunta, pequeno Padawan. Padawan? La respuesta es... Gouda, como un queixo Gouda. Sabes o queixo Gouda? Pois isto é igual, Gouda. Gouda. Que nos dice esta carta? Que si vas sin chaqueta vas te poñer duro como unha pedra. Os pezos duros como piedras, o sea que é mellor que leves chaqueta. O sea que leva chaqueta. Esta é a resposta. Hai que levar chaqueta ás festas porque senón poste como unha piedra. Joder, que putada outro ano con chaqueta. Non é culpa mía lo que va a pasar, ese sí. Podo marchar. No, Mira que estou cobrando por tirada. Este verán. Como las prostitutas. A ver, el trabajo. Como nos vai no traballo a todos? A todos. A todos, así un Al general. mundo, no. Os chicoritas e a min e a ti. A Chicorita. Bueno, a ti no, a outra. A Carla, dice. Non sei como se chama, non la recuerdo. Pero non, hai que facer preguntas individuales. A ver, pues, como lle vai aí os chicoritas no traballo? Bueno, como nos vai ir no traballo? Veña, como nos vai no traballo? Vou botar 2 cartas porque esta pregunta... Tamén podía baraxar algunha vez. Vou baraxar, mellor. Non lle gustaron, non debían ter chistes, as cartas que... É como se lo repetí, aí tampouco é plan, non sabes? Muy bien, el trabajo. El trabajo. La respuesta a cómo nos va a ir, a todos en el trabajo a corto plazo, esto es como las hipotecas, a corto plazo. La respuesta es bonita. O sea, que unhas condicións laborales ao xeito son como un poni, imaginarias. Os ponis non son imaginarios. A botadora de cartas que nega a existencia dos ponis. Os ponis non existen. Son cabalos beixiños, pero non cabalos, non existen os ponis. Son negacionistas dos ponis. Dos ponis e da gaseosa. Son dúas cousas que non existen. Pois esa é a miña opinión e daí non me mueves. Perfecto, moi ben. Podo marchar. No, aquí xe vino usted e agora vai estar aquí hasta que se me salgan a mí dos huevos. Salud. Dinero y amor. Y el que tenga esas 3 cosas puede dar gracias a Dios. Vamos a facer unha tiradita de salud. Pa quen? Pa o que nos importa a todos. Pa chicoritas. Pa José Ramón Galloso. Ai, José Ramón Galloso aí, poñeme serio, Hai que botar unha carta porque aí que vai ver su país abaixo. Mira, vai sen su país abaixo. Ahora mismo está aguantando a galeguidade Galloso e que todos teñamos latas de gasolina para ir a gasolinera por gasolina para a motosierra. Eso non se dá ni con outra parte do mundo. Eso é verdad. Vale, en relación a como va a ser la salud de José Ramón Galloso... José, Pero chámelle Ramón e punto. De Galloso. Eso. Troi un mensaje outra vez. ¡Ya! Tiraches a Yelmiña. Dios, que potente, que mágica, tipo esta. Yárados. Yárados. Vai ter unha salud dun dragón. Mira como ten a boca aberta porque non para de falar. Non vai parar de falar. O sea, que como sempre. Como sempre, non vai parar de falar porque ele é como un dragón, é duro, é indestructible. Él cayó del cielo, tiene 200 años, pero ahí está. Y solo pueden venir hobbits a matarlo.
Hobbits! E caeu do ceo como é un Goku, mi má. É un Super Saiyan. Está afirmando que Galloso é un Super Saiyan? Super Chayanne, sí. Un Super Chayanne. Ese sí que molaba. Dixino sempre. Que en Dragon Ball hubiera un Super Saiyan e que todos se transformaran pero e o outro pensara é que ser torero é Freezer que fai o tipo e o outro é que ser torero onde es alma del fuego. Bueno, por min xa estaría a miña... Ai, no, por favor, No, que estamos pasando moi simpáticamente. Ya, bueno. Non temos nada. Sabe que pasa? É gracioso porque non ten que estar rascando a voz. Mire, señorita, por aí non me xogue. Coño, Por aí non pero... me xogue. Vale, entonces unha última. Última, the last Unha one. última. El último misionero. Que é o que como me gusta chamar a min as posturas sexuales. El último misionero. Porque fez fajo misionero e reventou tipo a última vez que fai. Ah, bueno. Veña, última pregunta. A ver, ahora que solo a unha sola, e para che fin tantas. Vai haber algunha novedade na Radio Galega? Tiene que disculpar, señorita Matragante. La pregunta es si va a haber alguna novedad en la radio gallega. Pronto. Sí, no verán, porque estas cartas son cortoplacistas Son como supercoñas. as inversións en soja. Veña. Vou sacar las cartas. ¿Qué me dicen las cartas? ¿Vai a haber alguna novedad na Radio Galega este verán? Slowpoke, o perezoso rosa. Isto significa que vai haber un tipo que é vago como el solo. Moi vago na Radio Galega. Allí, que pode ser? E colorado. E colorado. Pablo Motos. Cuidado que Bueno, Pablo Motos teño é máis colorado. cartas. Machop. Vai haber outro na Radio Galega que vai ser como un macho de fuerte. Guapo. Alto. Cunha fuerza bruta. Ostras, Bertín. E a última. Onix. Onix. La serpiente de piedra. La serpiente de piedra. Dinio. Fuerte, robusta y con el culo de hierro. De pedra. De piedra. Y este va a ser las 3 novedades de la radio gallega. Cosa que me lleva a pensar que este lunes se estrena Todo Mal en la radio gallega. La radio gallega estrena Todo Mal. Entonces, creo que el culo de piedra vaya a ser a chica guapa. O macho é Kiko Novoa. E o bicho colorado vai ser o da Telejaita. E din máis cartas que vai empezar lunes a 1. É 10. 1:15. É 10. 1:10. Entre 5 é 10. Tampouco hai que ser concretos, as cartas non son concretas. A 1. E eso sería todo. Bueno. E agora algo... Algo máis, no, adiós moi buenas. Vale. Chao. Non ten unha despedida mágica. Sí, adiós. E non está a magia aí. Mira, la magia de la televisión. E ahora son eu ca camiseta de Pokémon. Uau! Parece que foi Dios. Parece que está preparado e non. Que tal? Que pasou na miña ausencia? Como me gusta fazer este xogo. Sí. A ti. Bueno, hai que dicir unha cousa, agora que xa estou aquí, benvidos a Todo Mal. É que é verdade o que dixo Flor Amparo, a partir deste luns vamos a estar na Radio Galega, iso da 1:15. Os luns. Claro, os luns, porque non vamos traballar todos os días, que non somos aquí ministros. Vamos a estar Todo Mal, eu máis Telejaita. Tens algo que dicir sobre esta nova experiencia? Que na radio hai un botón para a tos. Patos. Non sabes eso? No. Na radio teñen un botón que se vas toser, tens que pulsar para que o teu micro xa corte, entón poder toser. Eu saberei usar iso. E eu espero que a ti che poñan un de peidos. Porque se non... Pero hai no que pulsa. Vai. E se non o pulso, que pasa? Pois iso, a partir deste lunes vamos a estar na Radio Galega moi contentos, moi ilusionados.
Sí. Verdade? Sí. E, que máis, falando diso, hai amplias posibilidades de que hoxe sea tamén o último capítulo do podcast desta temporada. Sí, porque levamos moitos. Porque levamos Ai, moitos. Cerca de 40, ao mellor. Levamos moitos. Temos que... Cerca de 40, moitos. Non quero entrar en datos. Entón fai falta descansar un pouco. Pero, aproveitando que imos estar na Radio Galega, se hai alguén que nos bota moito de menos, pois pode ir aí a escoitarnos. Aparte que na radio boa que podes ir no coche e só lle tens que dar. Claro. Ou estar no traballo. Entonces e tamén, darlle bueno, a- iremos dando as nosas novedades nas redes sociales. Non? Si pasa algo, de repente te imagínate que estamos en julio, nos dá un hitos e decimos, vamos a facer un podcast. Non creo. Non creo que pase, pero ao mellor pasa. Entonces, ao mellor pasa que para a semana queremos facer outro xa, porque botamos de menos facer esta maravilla que facemos. A verdade é que pode ser. Pode ser que nos dé Pode por aí. ser que vayamos ao mellor por aí de festas, coitemos un par de burradas e digamos, espera un momento que hai que charlar da xente. Entonces, bueno, todo pode pasar, xa sabedes. Está dependentes das nosas redes sociales. Por exemplo, ao mellor vamos de festa un día e temos necesidade de falar da xente que fuma tabaco de liar para depois andar a pedir pitillos seguido. Si fumas tabaco de liar, fumas tabaco de liar. Para depois darlle pereza. Toca os coñóns. Dame a mi pereza gastar máis cartos. Non fumando, Pois nada, iso para empezar. Despois, que máis novedades temos? Ti como estás? Fatal. Por qué? Hoxe mareime no coche. Manda, conducindo ti? Conducindo eu. Hostia, Porque que é triste. indo atrás, mareime moito. Indo de copiloto e meu móvil tamén. Pero, hostia, conducindo, me cago en Dios. Xa hai que conducir mal, para marearse ao mismo. Hai que ser inútil. Estou feito unha mierda. Eu creo que necesito las vacaciones. E ora veo a Radio Gallega e me atropellou como un camión. Pero polo resto... Tamén mal. Vale. Sí, no. Pois alégrome de que estés como sempre. Sí. É que sabes que me pasou isto? Isto conto, son cousas que conto porque chicoritas dixan, hostia, a mí tamén me pasa. Ou non. Que no traballo, esta semana, diste, fiaches moito. Non. Pero como que tuve moitas pijaditas e non avancei un carallo, non parei quieto, non sei o que carallo fixen e teño a sensación de non fixen nada e non parei. E é a peor de todas. Porque cando traballas moito, pero faz algo, dices, mira que me quedou este armario. Pero cando andas a cando son cousas así abstractas é moi difícil. É pequenitas, así, fai isto, fai aquilo, o outro, non sei que, que fixaches, non sei que fixen, non fixen nada. Xa, pois sí. É frustrante. Bueno, sí. Como intentar ligar no Copacabana. Copacabana, donde? En Brasil. Non que sei. Cando dixo unha cousa que non ten sentido, xigue para diante e sin ninguén o nota. Bueno, pois é o que fan con Flor Amparo. Pois xa que preguntas eu... eu ben. Por qué? Aí está, gracias por tu preocupación. No, eu estou ben porque acabei de traballar. Ole! Ole. Pero sabes esa sensación de que acabas de traballar, estás de vacacións ou xa non tens que facer máis o traballo, pero sigues tendo ansiedade? Sí, claro. Me cago en mi vida. É estrés postraumático. Postras, no. Despois, sí. Postrami. Pastrami. Total. Pastrami total. Estrés pastrami. Eu, de verdade, era como, teño ansiedade, pero bueno, unha vez que estás de vacacións, pásache. Pois non. Porque, e sabes que hai unha ansiedade? Isto li nunha vez no periódico. Bueno, non era un periódico, era Voz de Galicia. Vale. Que dicía que ti tes estrés porque ten moita gana de divertirte. Amado. Que claro, ti dis, veñen as vacacións, teño que relajarme un montón e teño que pasalo ben porque depois hai que volver a traballar. E dache máis estrés aínda. Este estrés de que, sí, léchelo nun rollo que era de que cando fai tempo a xente se agobia. Cando fai tempo? Cando fai bo tempo. Hai un estudio tamén que di que cando fai bo tempo a xente se agobia. Porque di, como fai bo tempo, teño que pasalo ben, ir á playa, ir a festas, a cubatas, tal. E se non a faz, agobiaste porque todo o mundo está por aí. E eu son cousas que me ten pasado moitas veces. En plan, hostia, fai bo día, teño que andar por aí. Davos pena quedar na casa ca contra cerrada, vendo Netflix sin nada que facer. A vos damos ansiedade. Sí. Pobriños, que débiles sodes mentalmente. Eu son super fuerte nese aspecto, non me para nada. A verdade é que non. Pois eso, que cando che veñen as vacacións, que hai a xente que lle pasa que as pasa putas por eso. Ti imagínate, xa pasa as putas polas cousas boas. No, pero eu é porque teño... Xa se sufre por todo, Dios. Estrés, como diste, estrés postraumático. Pastrami.
pastrami, me gusta chamarlle a min. Entonces é un estrés que ainda che dura aí uns días e... Hostia, pensei que me daba un ataque ao corazón, De traballar? De la ansiedade que me dou. Madre mía. Prometo-che por Dios, empezou-me a doer aquí no peito e dixen eu, ou son agujetas, pero hasta non carguei nada co brazo izquierdo. ou me está dando un ataque ao corazón. É que fixen. Ti que crees que fixen? Deitarte no sofá. Non. Esperei 2 días a ver que pasaba. E porque dixen eu, se é un ataque ao corazón, non me durará 2 días. Se é un ataque ao corazón, xa morro. Non dou gasto. Exacto. Que vou ir ao médico. Non quero molestar. Entón, se é un ataque ao corazón, que me dé, que me enterre, que te va polo cu. Pero duroume un par de días, entonces que fixen? Falar con un amigo meu que lle dou unha vez un ataque ao corazón e preguntarlle os síntomas. E dixeme, a mí doume dun momento para outro. E dixen eu, vale, pois xa quedo tranquilo. Só teño que estar pendiente de que... De que non me dé? Claro. Non me podo despistar. Esa foi a miña estrategia. E despois fixen unha cousa moi estresante que tiña que facer de traballo e pasoume e dixen, anda, pois mira, era ansiedade. Non era un ataque ao corazón. Pero entón, ao final, tes estrés pastrami ou non? Sí. Estás mal agora. Ainda me dura, sí, non tanto. Non tanto. Non penso que me vai un ataque, non penso que me vai dar un ataque, pero ainda me dura un pouco. Pois ten poucas vacacións porque o lunes hai que traballar. Bueno, pero para min ir á radio con Kiko xa non é como traballar, sabes? É pasalo ben. É que non é traballo. Eso é divertido. Sí. Sabes, non considero traballo. Pero, é claro, estuve cun proxecto moi guai que lle teño moitas ganas. Estuve traballando... Sí, como lle chama ahora máis Iglesias. É un proxecto que lle teño moitas ganas. No, de traballo. E estaba moi guai, moi divertido. Pero tiña moitas ganas de facelo ben. Entonces tiña aí un pouco de estrés. E falei cunha persona, non? Unha persona que se preocupou por min, díxome que tal, como vai eso, tal, non sei que, e contei, ai, pois ben, tal. E dime, bueno, muller, seguro que está moi ben, seguro que faz ben, non te preocupes. E digo, bueno, recemos, non? Como unha coletilla así, dixen, bueno, recemos, porque vai a ver. E dime esta muller, non che fai falta, non che fai falta. Vai ir ben seguro que ti falo moi ben e vai ir moi ben seguro. Agora, ti por si acaso vai temarte só o corpiño. E foi como... Confío en ti ciegamente, pero un milagro que ben che viña. Eu, non creo que tanto non me creo que me deu por aí. Ti vai. Ti sabes do que che falo, do corpiño? Sí, sei o que é o corpiño. Que che quita como as envidias, díxome. Que te ches envidias? Que che quita as envidias, que hai moitas envidias. E dixo, ese non é o problema agora mismo. Quita ches dos outros sobre ti. Pensei que iba a quitaba ches túas dos outros. Non sei cal é o manual, a verdade. Que vas ao corpiño e a Virgen dache un bolso del Louis Vuitton. É que como tiñas moita envidia deso, dache e así quita ches. Non entendín a mecánica, a verdade. Non, ti de virgens non entendín a mecánica. É a única virgen a que rezo este que teño aquí, que é a Virgen descabezada. Pero o corpiño non sei moi ben como funciona. Entonces non sei se ir ou non. Tens que ir a comer o pulpo. Vale. Pero creo que hai que pasar por debaixo de algo. Non é unha cousa que hai que pasar por debaixo. Eso é se perdes no futbolín. Se quedas a cero no futbolín, pasa por debaixo. Pero vamos chamar que religión ao fútbol. Sí. Entón, bueno, pero ahora estou de vacacións, así que non despreocúpome de todo. Claro. Xa non vas ao corpiño. Xa non lle fa falta milagros, porque o milagro é estar máis de media hora sin beber alcohol. Amada. Pois nada, ese foi a miña semana. Fantástico. Fantástico. O sea que tivemos os dous unha semana super estresada e por eso non fixemos nada. E agora estamos aquí. E agora estamos aquí sin ter nada preparado. E facendo bla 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 bla. Pero bueno, eu non preparei, non podo dicir que preparei unha cousa, pero guardei uns vídeos que che quero enseñar para comentar aquí no podcast. E vos me dicir, ai, moi ben, un contenido de ver para un podcast. Bueno, pois porque estamos en YouTube e aí pódense ver as cousas e aparte en YouTube ganamos 1 céntimo ao ano. Se falas ti e faz a miña parte tamén, eu arranco. É que como xa sei o que me vas a dicir, que sempre me dixo mesmo. A ver, veña, dimo. Non, palante, a ver os vídeos. Pois vouche contar unha cousa. Que? Ti sabes quen é Lola Lolita? Sí? Quen? É unha influencer moi delegada, vale, que se maquilla moito, vale, e que a pillaron unha vez fumando nun bar e foi super trending topic por fumar nun bar. Non entendín eso eu. En plan, porque cando dicíase moito de... Lola Lolita fumando nun bar, sí. Pillan a Lola Lolita fumando en un bar.
E eu dixen, será un chiste que non pillo? Non había nada que pillar. Será unha, sabes, en plan, non sei, haberá un doble sentido, en plan, será fumar outra cousa? Sabes, será fumar, No. chuparlle a un negro de 2 metros? Pero non, sabes, non sei, pasou aí. Nada, era a broma esa, sin máis. Fixolle gracia a xente e listo. Manda caraña. É como se din... Pillón a Carla Núñez estudiando matemáticas. Coño, pero iso é gracioso. É imposible. Non, a ver que as estudias, é posible. Outra coisa é que as aprendes. Ai, as matemáticas non, Eu son su normal profunda, en general, pero para as matemáticas, madre mía. Bueno, E por eso vamos e facemos este podcast 70-30. non entendo tampouco, ves? Lala Lolita, influencer. Xa sabes que as influencers lles gusta facer negocios propios, invertir os cartos que ganan en facer o seu É propio verdad, negocio. e pois poñenlle, eu que sei, Marta Díaz fai unha marca de brajas e pon brajas, vai Marta Díaz. Sempre vai non sei que. Vai non sei Monta quen. unha de estética, vai non sei quen. Nunca montan a mellor un concesionario de coches, sempre montan porquería de brajas e de maquillaje. Bueno, pero fan ese rollo, non? Sí, El maquillaje de Kendall Jenner. vai Kendall Jenner. Vai, non sei que. Outra que fai Os unhas chándals, cremas. gustaría moi fazer chándals. Bueno, pois cada influencer fai o seu negocio. Que fixo Lola Lolita? Ela, en vez de facer unha empresa, fixo un sitio onde se vai a xente a entreter. Como se vai a entreter? Pois voucho enseñar. Lola Lolita o que fixo foi un recinto onde podes ir a facer varias actividades. Ti pagas por entrar e hai varias actividades. Fixo un pabillón. Entonces, por exemplo, vale? Mira, hai todo isto. Hai unha noria, un escenario, un tren popó, Un tren vai cagar. no, un tren... Ese sí que montaba, montaste 6 personas cada unha con seu barco. E aí todo, ai, tren popó. Hai toros mecánicos... Toro mecánico ou tú? Toro mecánico. Yeah. Hai o boomerang... O boomerang, ostra. O Os boomerang... chándals. Todo isto chamase Lola Lolita Land. Lola Lolita. Lolita Lan. Hai... Lolita Lan, parece que é a japonesa. Hai a mierda esta que dá voltas así que non sei como chamo. O barco vikingo cutre. Sí, el barco vikingo. Ai, pasaste traballo no Instagram de Lola Lolita. Ai, coches de choque. Tremenda novedade. Vale. Hai o rollo este de que... Sí, a cunca. A cunca que vas agarrado e a Sí. ver quen cae ao medio e jiji, jaja, que risa, a ver quen cae se come unha hostia e queda sin dentes. Hai a tómbola, que sempre toca, sempre gana, sempre llega aos Ui, que premios. cutre, Tom. Outro perrito piloto. Vamos a ver, Lola Lolita fixo a Pascua de Padrón. Fixo tal. Fixo a puta Pascua de Padrón e lo vende como Lola Lolita Land. Ves aquí, pagas 20 euros por entrar, despois 20 euros por ir a cada atracción. Unha cousa así, porque ti pagas por entrar e despois pagas por ir as atraccións. E hai que innovación, que novedad, que cousas inventamos. Eso é a puta Pascua de Padrón toda a vida de Dios. Sei que me jodes. Eu vou dicir unha cousa, a mellor é porque eu estou moi desorientado, pero están tan mal en España que eso parece ya alguén guai. Que te lo juro, Es decir, esta guai. é a puta Vamos a ver, Claro, esta perdido. tómbola é a tómbola mala... Esta tómbola non vai a Padrón, por exemplo. No, carai. En Padrón vai unha tómbola como é debido. La tómbola, el El cubo. cubo grande, para Fuerte. arriba, que ten patinetes eléctricos. E colle as cartas de Isal Chasota de Bastos. E Aquí, toca a- minimoto. E poñen un coche nun pedestal e toca un coche. E aí que che toca, como moito tocarache pagar. Uns LED che tocan, por exemplo. Pero vamos a ver. E teñen unha esqueira aí para subir. Te parece nada? Pero vamos a ver. Non hai festas en España. O sea, porque isto... Oye, non hai verbenas. Cantas veces hai isto en Galicia ao ano? Podes ir a 15 desto. Sí, hombre. Gratis totalmente. E se rebuscas un pouco polo chan da tómbola, a veces atopas premios. Non é que antes rebuscando polo chan da tómbola. Sempre miro. Pero ti Vos imagínate. tamén mirades cando pasas polo da tómbola e a ver se hai algún premio. Eu sempre voto. Sí, pero sempre faz, pero nunca hai. E ti imagínate todas esas influencers ali xogando a la tómbola e outro jamón, e outro jamón. Ao mellor tocache un bote de ácido hialurónico.
Ti crees que era unha tómbola temática para influencers? Hasta non teñen esa inteligencia. E ao mellor podíache tocar un cuadernillo rubio para aprender a facela. Non lle viña mal. E sabes que hai? Un puesto para retocar peinado e maquillaje. Eso gustouche. Non, porque sabes que non hai? Puesto de churros. Ah! Ti pareces normal? Bah. O sea, hai para comer a mierda isto que é así rosa, como chama porquería esa que sabe que come e caen churros dentro. Algodón de azúcar. Algodón de azúcar e non hai churros. Pero que feira é esta? Unha feira medieval. É que non entendo o sistema, quero dicir, é como se eu agora monto, vou facer Telejaitalán, e poño unha orquesta a un lado, outra a outro, unha cantina, virade chavales, que novedade. Pois isto, quen vai querer ir a eso, se xa podes ir sempre que queiras, moito mellor montado, e sin ter que pagar 20 euros. E se ter que pagar 20 Sin euros? ter que pagar 20 euros por entrar aí. E despois ainda te pagas por ir ás atraccións. Claro, a xente que ao mellor non sabe o que é a vida. Claro, isto que montou Eu espero que isto... no Madrid. Eu creo que sí, en Madrid onde xente carallo montou, porque son persoas que non teñen conocimiento por nada. Pobre xente. Que eu che direi que vayas a un parque de auga, un aquapark. Eso lo entiendo, porque en Ourense montan un aquapark. Montaron en Monterrey, inaugurou. Coño, eso... Uah. E te refrescas. E refrescaste, pa aquí, pa lá, e non tes praia e a tope. Ahora, vamos a montar unha tómbola, un barco vikingo, Eu unha flipo. fonca e pa'lante. E ojo, que isto é outra. Dun sitio no que hai os parques de atraccións que caes para atrás. Porque en Madrid tens a Warner, tens a tal e... Non! Eu quero ir á puta mierda. Ves a unha churrascada que van vir todos con calimocho e tal e que... Non, eu vou quedar na casa a ver unha serie e comer unhas pipas. É exactamente o mesmo. Ti, se tuveras, como dicías antes, o Telejaitalán e montaras o teu parque de atraccións, que levarías? Tendo cuidado con que dices, porque podes levar o hostia do revés. Eu, por exemplo, se tuvera Carla Núñez Lán, tería un puesto donde se regalarían helados de pistacho e chocolate. En vez de algodón de azúcar, helados de pistacho e chocolate. Si unha atracción donde estuveran homes desnudos e puderas panexalos. Claro, se eu fixera esa broma, había hostias. De repente ao revés funciona. Pero non son homes, é máis ingleses, por exemplo, non é un home, é un dios del cielo. Entonces se puede. Se puede, claro. Gustaríame tamén que houbera un puesto para comprar camisas hawaianas sorteras. E gorros de ir pescar. Ese sería o meu Carla Núñez Lán. E poñer en bucle 24 horas a Maluma cantando. Ostras. Eso é bonito, Eu non faría nada de... Porque toda a xente que lle pon Lán ao nombre da cousa que fai son todos gilipollas. Non me parece nada máis cutre que poñerlle Lán. Que Lola Lolita Lán. Que ao final é Lola Lolita Tierra. A tierra de Lola Lolita. Quieres venir a la tierra de Lola Lolita? Poñerlle terra a un nombre só le funciona se eres da terra xa. Isto é todo unha puta mierda. Entón, é o que faría, que é o que falta por facer en Galicia, e eu a mí non me fai falta parque de atraccións, e eu non lle cobro ninguén por entrar que veña canqueira, que isto é libertad, isto é Galicia, e isto é para todo el mundo lo que quiera. E eu faría a festa gastronómica do churrasco. E non existirá. No, porque como xa comes churrasco en todas as festas gastronómicas... Non, que queixo non comes na túa casa e hai a festa Non de queixo. me escoitaches. En todas as feiras gastronómicas hai un parrillero co pulpo e o churrasco. Entón non hai a festa gastronómica do churrasco. Porque están todas. Entón eu creo que... O churrasco é como Dios, non é ni presente. Claro, entón eu faría a festa gastronómica do churrasco, que levaría París a Panorama, obviamente, porque ten que haber, e depois levaría un par de orquestas revelación. Para darlle unha oportunidade, sabes? Sí. Que diste, vamos ver a Panorama, pero hostia, que ben estaba o Grupo Trébol. Vou che unha cousa, as orquestas revelacións moitas veces son os que se enfadaron cas orquestas grandes e montan unha nova. Suelen ser sempre os mesmos. Ou se lle fichan un fichaje, porque a veces non che dá a voz para tantas fechas. E hai orquestas depois máis pequenas que teñen uns cantantes que nin Dios porque non poden facer tanto así seguido. Porque facer como foi a Panorama e botar un autobús 80 días dando cho aire acondicionado, iso mata a calquera. Bueno, pero eso está o playback. Non, que dices?
Que me estás contando? Non se pode decir. Como vai botar un playback? Ti estás só, non pode ser. Como vai haber un... Non sei, nin que Estou está... dicindo algo ilegal. No, hombre, como vai haber un playback? Eso non se permite. No, nin a Ana menos se lle permite, non. Non son do camiño. Ahora mira que estaba o micrófono e nin lle importaba. Eso non o mismo. Hai que ser sin vergonha. É que nin facía aquelo de, sabes, cando faz algo mal e faz así un hostia que reina. Sí. Ela sacaba o micro, diría a canción Que lle importa a ela, que lle importa a ela. Pois eso, churrasco e orquestas e tal, porque non hai que facer nada, está todo inventado. Bueno, sí que... A mí un parque de atracción, sí que había que facer. En donde? En Galicia, un parque de atraccións? Sí, en homenaje ao mellor. Homenaje, que? Un homenaje. Un homenaje. Un homenaje, que? Un homenaje. Un homenaje. Un menester. Un homenaje. O Patrónsland. Patrónsland. O Terra do Patrón. Entonces é un parque de atraccións dedicado aos patróns e ás patronas da aldea. Entonces ao mellor vas e entras nunha cabina, ao mellor, e hai un señor e contache unha historia. Podemos chamar xubilados Lanz. Lanz? No, porque Lanz... Lanz é de ser tontísimo. Vale. Porque aparte é unha palabra inglesa e non sei que Vale. é unha... A terra dos patróns. Xubilados, se me gusta má palabra xubilo. Porque patrón ten algo malo. Sóname patrón de banco. E por iso que vas ir puñer a xente a cazar sardiñas. É que non teñen por que ser xubilados, eu conozco patróns de 20 anos. Pero teñen actitud de jubilados. No, é que jubilado en Galicia non hai, eso para empezar en Galicia non hai jubilados. Hai xente que está traballando agora máis desde que non cotiza. Eu a mí a palabra patrón non me gusta, pero bueno, que nos digan os chicoritas se está ben posto o nombre. Veña, patróns, a terra do patrón. Pois na terra do patrón é un parque de atraccións temática patrón e patrona. Vale. E entón ao mellor hai nunha atracción son 6 señoras charlando. E ti tes unha banqueta e podes te sentar e tomar café con elas e pastas. E iso é unha... Pastas! En Galicia. Cake e cousas así. Pastas. Miña nai compra moitas pastas e aquí Eu tamén... sempre que se di pastas penso nas espirales. Espiral. Nos caracoles. Ah, no, unhas galletas que son moi mantecosas e que che quedan Pero eso non se echa aquí no pasta, paladar. é moi inglés. Ah, sí? Ah, pasta. Eu como Un té con pasta. A que a ti non che traían... Eu pa min a pasta, coller unha pota así de grande, botarlle salsa de tomate e atún e comer Pero espaguetis non para sabes dentro. esta bandexa de galletas que trae unhas de chocolate e no. Outras que son como a conchas de vieira e outras que teñen unha fresa, que eso é como que se enche pega nos dentes e pois arrancas as muelas todas. Que os dentistas ahora para arrancar as muelas utilizan a mermelada esa das pastas. Ahora enche, raga, a tomar polo cu. Eso levou máis en partes esa mermelada que Mike Tyson. Me cago en Dios. Pois esas pastas. E depois ao mellor vas a outra atracción. A que ven na caixa de que se mete despois fios e... Non, home, esas son as galletas holandesas. Eu digo, é unha bandexa así e sempre trae 4 filas. Son os compras De plástico. Eu non sei o que é. En Galicia sabe todo o mundo que é. E son, unhas son todas de chocolate, outras son mitad de chocolate e mitad sin. Outras son sin nada e outras son un círculo con mermelada no medio. Moi ben, Se que, joder, que eu teño comido caixas desas enteiras, porque miña nai a mellor viña a gen, abríallas, comían dúas, e pois, toma, acábate isto. Nesa caixa de galletas hai moitas opcións. Por se non estás clara a túa sexualidade, podes escoller o Claro, que queres. son galletas de género fluido. Claro. Son, bueno, eso, pois eso. Pois moi ben. Ese Pero eu non e estou de despois- acordo, eso non se compra en ningún sitio. Vale, pois Eso. teñen cake feito. Cake. Eso sí. É un cake feito. Ou rosca, dependendo de... E tomas ou un café... churros. Tomas un café con leite que a rosca ali que das cas Ou señoras. bombóns, caja roja, que un día te os guinzaches, trouxeron os bombóns a caja roja, na comestes e despois está ali e abres cando hai Eso visitas. é. E sempre quedan os mesmos, os de chocolate negro que non los quer nadie. Correcto, Entonces e os de blanco. sempre hai unha madre que dice, pois a mí os de negros son os que máis me gustan. Entonces no O negro é máis me gusta, madre, sí. No Patróns Lanz, por exemplo, cando abren a de caja roja, os que están como estos son os negros, porque como son todos xente patrón. Entonces, e depois a mellor, en vez da carpa das patronas, hai a carpa dos patróns, na que está xogando a partida, e faltalles un, e ti sentaste, e xogas, e vanche contando historias, e pois hai unha barra larga gigante, con patróns e patrón solo, porque o patrón é o que está na barra. Entón ti acódaste e charlas con el, depois na mesa hai unha mesa de bar
na que están elas ao mellor falando e rajando da xente. Podes contar unha? Hai unha porta de iglesia, Pa que? porque está a porta da iglesia e están ali unhas señoras charlando e aí metes ao cotilleo. Podes contar mira, en vez de haber o tiro típico que hai nas festas, pois aquí hai escopetas e nidos de velutina. Claro. E tens que dar ao nido de O velutina. nido de velutina, eso es. Por exemplo, non? Que máis? En vez do toro mecánico, un multicultor mecánico. Sabes, un chimpín que te agarra hasta así e volvese loco e ti me cago en Dios que me machaca. Vale, está ben. A desbrozadora popó. Como é a desbrozadora popó? E dices todo con a desbrozadora así en trencito e cal é a atracción? Ninguna, pero cortadería ao parque que tamén fai falta. E pois, como se en vez de os saltamontes, porque se marea son patrón, que hai no monte, así que xe é gracioso. Ou carretillas. Son unhas carretillas, e ti montas ti nunha carretilla. E vanche levando. E vanche levando un patrón e vanche contando un conto. Moi ben, moi ben. Así, Moi ben, en vez de food trucks, está a pulpeira, por supuesto. obviamente, e en vez de sentarte en sillos destes que che poñen de camping, así todas pijas, sentaste encima de caixas de cerveza. Claro, e bancos corridos, pero de kilómetro. De kilómetros. E non hai só o pulpo e churrasco, porque é de patróns. Hai carne asada. Merluza a la cazuela. Claro, con plato típico bueno, pota de lentejas. Ameixas. Ameixas a la marinera. Hai ao mellor unha cocendo berberechos, e dicindo, a mí gustame máis o berberecho, e vas ali, ti como tamén, pois a mí tamén o berberecho ten máis... Pode haber tamén unha atracción que sei quitar berberechos do... Quitar berberechos, sabes? Están todos enterrados e tens que ir baixando o lombo e los quitando e encher un caldeiro de berberechos. Tamén. Sabes? Sí. En plan furtivo. Hai unhas televisións gigantes nas que se emite 24 horas a mar en tiempos revueltos. E sentas ali a ver a mar en tiempos revueltos. Bueno, pero hai dous escenarios. Nun botanche a mar en tiempos revueltos e noutros botanche a serie turca. A telenovela turca. Que, por cierto, a turca son 8. Son 8. Son 8 distintas e eu miña nai creo que pensa que cambian os actores e que sempre é o mismo. Este cambiou a cara, pero tira para mí. Ademais, os actores de doblaje son os mismos. Sí, nunca sabes onde para. E poñen o mismo nombre, igual que se aquí fora a telenovela e todos se chaman María. Sabes? Claro. Pois ela tamén chaman Yasmín. todos Xidecar. Bueno, hai algo cousa así. Pois eso. Bueno, pois moi ben, Patróns Land para... Non. Patróns, A terra dos patróns. Terra dos patróns. E das O parque patronas. temático dos patróns en Galicia. E das patronas. E das patronas, obviamente. Pois esta é a idea. Nós, como sempre, regalamos ideas ao mundo. Claro. Quen teña cartos que as faga. Claro, é o que sei. Non dixo alguén de medio pelo como a Macia Ortega, pero alguén teña cartos de verdade, alguén que estiera en comisión de montes ou algo deso. Ese que ten ferro que lle aplica aí, que faga o terra dos patróns. Pois moi ben, pareceme ben. E ti queres me contar algo máis, aparte de outra cousa? Pasoume un par de veces que eu teño os dedos, a ver, non moi gordos, pero non atino ben cos dedos. E non sei o que me pasa, e cargafas e tal, e entonces non sei se lle pasou a nosa xente, a nosa chicoritas, a min pásame moito, que a mellor escribo un mensaje, e a min escribir un mensaje, o 90% das veces, sonanme todos que non se entende o que quero dicir. Entonces necesito apoialo cun emoticono, para que se entenda o sentido. O tono, claro. Rollo, pasoume non sei que, mira que eres un normal, e unha sonrisita. Que estás insultando e pensas que eres un normal, pero que non che tome mal. Non, a mí que se sepa que é unha bromita. Bueno, unha bromita. Ou eu que sei... Si, queres vir ao cine? Non vou. Non vou. E unha carita está así... Ou non podo. E pos unha cara triste, pero Claro. é como que te dá pena non vir. Claro. Que me pasa a min? Que me equivoco no emoticono. O sea, eu quero clicar nese, pero clico no do lado e armo unhas de vaqueros increíbles. Eu tamén. Oye, que me enterei que morreu teu pai, sinto moito. A sonrisa con lágrimas. Xa, non é gracioso. Non é gracioso. Non é nada gracioso. É verdad. Oye, que tes ao rapaz no hospital, que se mellore. E ao mellor O fueguito. Ou a berenjena. Xa. E parece que me quero zumbar a un rapaz enfermo, eso está fatal. Está fatal. E claro, teño a berenjena moi arriba porque é a que uso normalmente. Habitualmente. Ou ao mellor, acaba vostede de recibir o email a maior brevedade posible, por favor, respóndame. Un besito.
E agora quedei para cenar con o notario. Que facemos con eso? Sí, é verdade. Non che pasa eso a veces? Moito. Que por un emoticono que... Joder, tería que... Non hai unha inteligencia artificial. E sobre todo que moitos emoticonos, a moitos darlle sin querer, pero outros non sabes o que significan. Eu, por exemplo, teño unha prima que sempre pon a luna esta que mira de lado. E non sei que significa. Eu creo que ela tampouco. Non sei se me está chamando gilipollas, se se está rindo, se se está rindo de min, se lle parece ben, se lle parece mal. A parte é unha luna negra, unha lúa chea negra e mira así. Que significa iso? Eu creo que é de picardía. Que significa eso, joder? Tú me explicas que significa iso? Non, é que hai xente que utiliza os emoticonos según a ele parecía como teño que explicar aos demais. Sabes? Non, e aparte hai xente que di, ai non, eu uso porque a min pareceme así, e é como, a ti, claro, pero terá que haber un genérico, quer decir, unhas normas. as linguas ao final son entre todos que nos agrupamos e chegamos a un acuerdo no que dicimos, vale, casa significa edificio no que vives. Ai non, eu utilizo para chamarlle aos callos. Bótame outra de casa. Non, amigo, os emoticonos teñen un tal, tens que usalo así. É verdade. E non me pode poñer ao final eu non podo ir, bandeira de Canadá. Non, que como son moi educados mando a bandeira de Canadá como para que... Non, tenemos que saber todos o que significa eso. Sí. É verdade. Pero bueno, eu o que iba é a cando a cajas. Eu tamén teño un amigo que cando non quere deixar de falar contigo, que cando quere acabar a conversación por WhatsApp, che pon o muñeco que fai así. E teño que saber eu que iso é que non queres falarme máis. E aparte é moi mal educado. Porque depois que me estás facendo un corte de pan este, a ver se é iso. Ou, cállate. É como se estivera falando agora contigo, toma volta e marcho. Home, hai que haber unha educación. Hai que haber unha educación, non se molles tamén. Aparte que vas un veña, chao, e xa todo o mundo che deixa de falar, ninguén che chega falando depois do veña, chao. Bueno, o que quería eu é iso, que cando te equivocas de emoticono. Cando lle dís ao mellor a unha chica... quedamos para tomar algo esta noche? E ao mellor pos unhas lágrimas así. Mal. Hai 50 anos que non lijas ti tamén, xo digo. Bueno, home, é un aquel. Ou ao mellor que lle mandas ao do taller, sabes? Que está o coche xa. E ao mellor, eu que sei, a cara cos dous corazóns no ollo. É como, home. Pero, que joder, ahora isto, hai veces cambia completamente o sentido da frase. Non, completamente. E ahora, vale, tería que telas anotado e traelas, pero pasoume un par de veces que foi como, hostia, espero que esta persona non pense que ia todo puteando. Eu sabes agora que fago, mira como é a vida, como cambiou o emoticono o sentido da vida. E atrevo-me a dicir, o sentido da vida, que eu agora cando quero que alguén sepa que me cae mal, ou que estou seria, non poño emoticonos. Sí. E complícame moito a vida, porque o resto das veces, que sí que son educada e que sí que me cae ben a xente, teño que poñelo sempre. Pero vale a pena para despois ter ese golpe de efecto Pero despois brutal. tes ese golpe de efecto de ok. E é como, Dios, terrible, que pasou? Sí. Non hace falta máis en esta vida. Sí. É como, guau, non lle puxo emoticonos. Aquí armou. Eu creo que ahora mismo o rei líase con dúas e Leticia mandalle un emoji igualmente. Un. Que, por cierto, a min un solo pareceme xa de enfado. Un sí. solo. Unha risa sola, como... Oye, unha risa sola. É o mismo facer tas que tas. É como jaj, que non chega a ser un jaja. Sí, é como estás te rindo pero non queres. Contas un chiste fajo. Ja. No. Pois non te rías, prefiero non. No. Prefiero que non te rías e seguimos tan tranquilos e tal e que cual. Tú tranquilos tampouco. Bueno, pois isto viña... non, acabastes. No, porque viña moita gracia que miña nai, claro, miña nai nos emojis é como Galicia no transporte público. Vai 20 anos por atrás. Entonces, que lle pasa a esta señora? Que ainda estaba co XD. Oh! Como aínda? Pero, joder, por exemplo, miña nai nunca usou o XD, saltou no e ora non. O sea, non tuvo esa época e saltou a dos emojis, non pasou polo XD nunca. Miña nai está co XD. E entón, miña nai puña cousas como... Como podes ter a habitación así? XD. Hai que ter un pouco de sentido e non se pode facer non sei que. XD. Teu pai non sei que, non sei canto. XD. Pensaba que significaba por Dios.
Estás moi dicindo en serio? Sí, e entón poñía a Quirde. E de, por Dios, non fagades isto, a Quirde. Non fagades isto, por Dios. Isto é verdad. Sí, Fixo tú nai. sí. Joder. E agora, cando empece a usar LOL, que vai pensar que é? Lola Lolita Lan. Imos a LOL. Podo falar dunha cousa, sin máis. Sin solución de continuidade. Veña. Está sendo Eurocopa. E hai 3 partidos de fútbol ao día. Boa, que fuerte, Eso sabes o que é? Tranquilo. Gañán Lan. O que? Gañán Lan. Estamos todos os gañáns aí. Vamos, fútbol, que estás facendo? Fútbol. Teño os grupos de WhatsApp todos de homes. Silenciados. A fuego. A fuego, A fuego. Uau, como xoga a Ucrania. Que delantero ten Eslovenia. Non damos feito, estamos felices. Esta é a vida que necesitamos. Por favor, xente que gobierna este país, Chayo Moedano, méteme Eurocopas cada 15 días, por favor, que bien lo estamos pasando. Non tes nada que facer, plimba, partido ás 3, partido ás 6, partido ás 9. Aquí está espectacular, hai partidos a todas horas, que bien lo estoy pasando. E veña, sempre tes algán con quen falar. Xente que aquí non falaba os faianos, Estás tes descubrindo, tema de conversación. estás descubrindo que hai xente viva que pensabas que estaba morta. Sí, hostia, este non morrera. Sí, pero para Eurocopa doulle levantouse da tumba. E para a xente que non nos gusta o fútbol, o que notamos é tranquilidade. Por eso é bo para todo. Porque con que non vayas ao sitio onde se está botando o fútbol... Pero aparte de tranquilidade moi concreta. Xusto os que vos molestamos, estamos a outra movida. Sí. É Está unha moi tranquilidade moi selectiva. Claro, é como cando foi o son do camiño. Estábamos todos moi tranquilos nos bares. Porque faltaban todos os imbéciles. Pois eu vou te contar unha cousa, unha Pero, anécdota. cal sería a tua Eurocopa? A miña Eurocopa Eso que dis, wow, que bien isto. é o Mr. Universo 2024. Esa é a miña Eurocopa. A tua Eurocopa é sálvame todos os días. É verdad. Pois mira, vou te contar unha anécdota que me pasou na vida. Eu, como todo mundo sabe, teño un can precioso, un dálmata. Que no programa anterior, non sei se lo sabe la gente, Si non cruzouse por aquí e casi tira con todo e casi perdemos... Eu, o móvil, para empezar. Eu nada, tío, un móvil. No, aquí caía nos ocho dos cascos e tomar polo. É verdade, perdimos todo. Entonces, pero ao final non tirou nada porque ten educación. A ver, non fixo por mal, fixo por gordo. É verdade. É que é imposible que ande e non tropece. Claro, pobriño. Entonces, Hombre, pobriño. o meu can é moi bonito, moi guapo, moi todo, moi bueno, pero ten un problema, o meu can, que é xordo. Entonces, eu cando era pequeno, o can non atendía, chamábalo, non viña, non facía caso de nada, e ibas por atrás e asustábase, sabes? O sea, todo, eu chamaba por ele, eu volvíame loca, porque, claro, o can, ademais, asustábase e o mellor mordíache. Porque non contaba que estabas aí e tal, entonces, claro, eu dicía, o que carallo lle pasa a este can, Dios mío? Entonces, levei ao veterinario, e o veterinario fixolle unha prueba, que é unha última tecnología, para os cans, que veu de Harvard esta tecnología, ou non sei de onde, porque fixolle unha prueba ao can para ver que lle pasaba, que é que colleu unhas tesoiras, puxo ao can cara á parede, tirou as tesoiras ao chan, e as tesoiras fixeron ruído. E o can non se virou, entón o veterinario, na súa sabiduría, díxome, é xordo. E esta foi a prueba que determinou que o meu can non oía. Claro, se tiras unha pota, o mellor non funciona, ten que ser unhas tesoiras, a cachar polas tesoiras. Esa foi a tecnología, esa foi a prueba determinante para saber se o meu can era xordo ou non. Entón, como che dicía, o meu can tiña unhas patoloxías que era que chamarlle non lle atende, asústase, de repente non sabe o que está pasando, mórdeche porque se asusta, que eu che dite, ten unhas cousas que veñen dadas de súa xordeira. Entón eu cheguei a unha conclusión, que é a ver se o meu jefe tamén é xordo. Porque o meu xefe chámalo e non atende. Quero lle dicir algo, non escoito, entrelle por un ouido, sallle polo outro. Dille non sei que e mórdiche porque se asusta. Quero dicir, pásalle todo como ao meu can, entón eu dixen, pois ao mellor é xordo. Porque se ten a mesma patología, todos os mesmos síntomas, pois ao mellor é xordo. E ao mellor hai moitos xefes por aí polo mundo que tedes todos vós que son xordos, se teñen estes síntomas. Entón quero trasladar esta información porque ao mellor hai xente sufrindo isto. E entón o que tens que facer é coller unhas tesoiras e tirarllas ao lado.
E se non atende, é que é xordo. E se atende, é que a gilipollas. Que unha vez que non sabes, trátalo. Claro, é un problema como outro calquera. Patológico. Que che parece? Un descubrimiento. Un descubrimiento. Un descubrimiento de 3 pares de collóns. Que estabas te enfadando, igual que te enfadabas co can. É que eu co can enfadábame e indignábame, dicía, pero por que non me fai caso? Por que non escoita? Claro. Por que de repente se vira loco e che morde de repente? Coño, porque ten un problema. Claro. Entonces, ao mellor, hai moitos altos cargos por aí por diante que teñen un problema. Entonces, de repente, asústense e víranse gilipollas. Non porque sean gilipollas que tamén, sino porque, ao mellor, son xordos, como o meu can. E esta sería a miña teoría. Chapó. Chapó. Estou axudando a moitas persoas, Sí. con isto. Sobre todo ao que vende tesoiras, porque vai ir todo o mundo. Trae para aquí unhas tesoiras, que vou facer unha prueba. Pois nada, deixamos aquí o programa. Ai, venga, eu non teño nada. Bueno, vamos facer unha cousa, vamos deixar aquí o programa. En principio vamos a despedir a temporada. Se pasa calquera urxencia, pois facemos outro. É o carallo. E se non, escoitádenos os luns, aí sobre a unha, entre a unha e unha e cuarto, na Radio Galega con Kiko Novoa. Que vos parece? Por diante. No Galicia por diante. Está ben que empeces a ver o nombre do programa. Pero para mí é o programa de Kiko Novoa. Sí, pero imagínate que estou moi agradecida de estar aquí en Pasapalabra. Non queda bonito. Ou que marcha Kiko Novoa de vacacións. E dinche, tes que quedar ti coa jefa de todo. E ti, como se chama o programa? Benvidos ao programa de Kiko Novoa con Carla Núñez. Pois nada, o tema sería ese. Que disfrutedes moito da vida. Quero dicir unha cousa, estou viña pensando no coche. Entón esta despedida non me lo Sí, ponamos. sí, perfecto. Que agora para despedirme, eu gustaríame dicir, e se fixemos algo mal, perdón. É porque iba a facer nada mal, fala por ti. E se fixen algo mal, perdón. É porque tens que pedir perdón. Non sei. Que és tonto perdido. Non me gusta isto. Pois se fixen algo, pois se vos gustou, de nada. Así me... Bueno, disfrutade de vida. Disfrutade do verán, vémonos diante do palco da orquesta baténdolle así aos cantantes. Pon o micro! E despois poñen chuinas aves. Eso é o máis bonito que hai de las fiestas. É verdade. Ala, pasade ben, sodes os mellores. Vémonos para a tempada que ven. Non que para a tempada que ven. Home, sempre. Mais seguro, a non ser que entre muchísimo dinero. No, en que entre moitísimos cartos, eu con isto sigo me cago en Dios. Non, é que pasa que se entran moitos cartos, facemos máis. Porque Facemos non ten que ir máis. traballar e cando facemos máis. Queremos moito, chausillis. Adiós! Sodes os mellores.